As terras do Miño, as montañas dos Ancares, Navia, Cervantes e as do río Eo, Oscos e Burón daránse a coñecer na Bretaña francesa. Será durante a visita cunha trintena de lucenses realizará a Guerledán para celebrar os 18 anos de Irmandade entre Sarria e a localidade gala. A parte de apoiar o programa cultural de Irmandade dos Povos, de coñecemento, de fraternidade entre distintas comarcas nesta ocasión, a nos interesanos moito polo que supón de divulgación no estranxeiro, a nivel internacional, das nosas reservas da biosfera. Dende a asinatura da Carta de Irmandade entre Sarria e a Comunidade de Comunas de Guerledán, os actos se celebran sen interrupción, os anos impares na Vila Lucense e os pares na Bretoa. Esta Irmandade é unha realidade viva que nos anos transcurridos desde a formalización da Carta ven reforzando a disposición entre ambas as dúas comunidades de seguir consolidando estes lazos de irmandade. A expedición partirá o mércores día 20 de Sarria. O día 20 intentamos chegar a Poitiers, dormir en Poitiers para visitar o Parque de Futuroscope. O día seguinte continuar ata xa o día seguinte chegar a Mur pola última hora da tarde. Despois, o viernes 22, visitaremos unha planta de reciclaxe de neumáticos e teremos unha conferencia sobre a reforma laboral. Pola tarde, unha visita á abadía de Bonrepós, que está no entorno do lago Guerledán. Viaxan cun amplo programa de actividades culturais e deportivas para desenvolver ao longo de 7 días. Tamén se celebran encontros culturales, xa sea festivales musicales, rutas literarias, todo tipo de cultura. E despois tamén o medio ambiente ten unha gran parte nesta experiencia. Hai unha colaboración a través de cultura porque colabora aportando un dos grupos musicales do circuito de cultura e, como comentaba Elvira, tamén hai un programa paralelo de deportes da competición internacional de fútbol e a área de deportes tamén colabora con esa actividade. A unión entre bretóns e sarriáns con raíces celtas medra grazas a esta iniciativa.